as feiras marcaban o ritmo da vida social e económica de Galicia. Antes da chegada dos supermercados eran, sen dúbida, o gran acontecemento do mes. A xente preparaba o gando e madrugaba para chegar cedo ao campo da feira. Ían nuns autobuses nos que entraba de todo, persoas, produtos da horta e incluso animais. Os tratantes pechaban negocios con apertóns de mans e sen necesidade de facturas, e a xente conversaba sobre as colleitas, os díxome ou a política. Hoxe seguimos celebrando feiras, pero xa non por necesidade, senón por diversión e por manter viva unha tradición das máis antigas da nosa cultura. Que llo digan a de Santos de Monterroso, con case 600 anos de historia, ou a Feira do Oito de Arzúa, que se leva celebrando dende o século XI. As feiras seguen movendo masas, pero mudou o seu espírito. Cada vez hai menor gando, desapareceron os tratantes e xa ninguén negocia o prezo, senón que hoxe incluso podemos pagar a golpe de tarxeta de crédito. E aínda así, cando hai feira, as rúas sempre teñen máis alegría. Se ata imos a Portugal para ver como son as do país veciño, un fenómeno que seguramente se explique polos prezos máis competitivos en determinadas cousas, como por exemplo nas toallas, ou polo menos iso se dicía antes. E ti, cando foi a última vez que fuches á feira? Como nos gustan as feiras aquí en Galicia, que tal, Massimino? Bos días, que tal? Bueno, pero Bien. claro, hoxe temos moita curiosidade por saber contigo, Massimino, como eran esas feiras antiguamente. Bueno, nos anos 50 e 60 as feiras foron un referente aquí en Galicia. Todos conocemos que en cada pobo había unha feira ou dúas ao mes. Nas feiras, todo isto que vedes aquí son produtos que tamén se vendían nas feiras. Claro, eso te iba a dicir, nesas feiras aquí temos castañas, temos verdura, que se mercaba, que se vendía? Aparte había xente que levaba a vender estes produtos que vemos aquí. E tamén había, esa mesma xente compraba tamén nas feiras. As feiras era como hoxe un área comercial, había de todo. Podías te comprar uns zapatos, ou uns zocos, ou podías comprar comida, ou podías comprar un lacón como hai aquí. Podías comprar de todo. Entón, as feiras foron un referente moi grande aquí en Galicia, porque non todo o mundo que iba á feira iba a vender, nin a comprar. Algún iba a referenciar os precios do gando ou de algo que tiña na casa e logo quería revendelo. Entón, para saber canto iba a pedir por unha vaca ou por un ternero, tiña que ir á feira a enterarse do que valía. É verdad que había xente que, por exemplo, levaba ás feiras as vacas, pero non para vendelas? Bueno, había... Para fardar un pouquiño? Había exhibicións de animales, as vacas todavía hoxe se exhiben en varias feiras, non ca idea de vendelas, sino pa idea de mellorar o produto e de facer un produto, digamos, guapo, como diríamos. Entón, había moita xente que tamén levaba unha res á feira e non iba para vendela. Levaba para enseñar, para que lla viran, evidentemente. Non era para vender, porque ao mellor volvía con ela para casa. Pero, si nas feiras se levaba de todo. Eu recordo de neno, eu fui moitas veces á feira. Con quen ías á feira? Porque o meu pai era tratante, meu abuelo tamén. Eu iba con eles cando iba á feira, iba encantado. O primeiro que me gustaba de neno, a todos os nenos nos gustaba ir no coche. Ir no coche para a feira xa era un... Aparte que ibas ali no coche con aquela xente maior que iba falando das cousas da vida e todo eso. E aos nenos, pois sempre nos enterábamos de moito. Claro. E despois había unha cousa moi boa na feira. Eu non iba á feira a comprar nin a vender. Pero... a comer o pulpo si que iba. A comer o polvo, mítico. O pulpo na feira era un referente, como é ainda hoxe, pero daquela máis, porque os nenos, pois, cando éramos pequenos non tiñamos as condicións que temos hoxe de ir a comer o pulpo, o sea, que había que esperar unha feira, unha festa para ir a comer o pulpo. E as feiras, claro, ías en esas buses de liña que cada canto pasaban por os pueblos. Generalmente, fui moitas veces á feira de Arzúa. Na feira de Arzúa pasaban a mellor 10 autobuses. Había autobuses, incluso, que levaban ganado e persoas. Ah, sí? Sí, eran mistos. A mitad para atrás iban as vacas ou os cabalos ou que se poñeran ali dentro e para diante iba a xente. Iban cargando nas vilas, animais, as persoas... Iban cargando animales, iban cargando... E había tamén outros autobuses que todo isto de grelos e todas estas cousas de patatas, que vedes aí patatas tamén, levábanos arriba. Había unha escaleira para subir para arriba, subían todo para arriba e iban cargados arriba. Tamén no verano, aí arriba, solía ir xente, que eu recordo que tamén iba xente encima do autobús. O sea que fijádevos o cambio,
generacional que hubo desde fai 60 anos a hoxe. Claro, falando de cambios, nesas feiras antes, en que se pagaba en reais, non? Eu vi moitas tasacións, porque xa che digo... E como se pesaban os produtos? Como se medía todo? Isto era un símbolo da feira. Calquer feirante ou calquer tratante que viña a comprarche gran ou fabas ou que sea, pois traía unha romana destas. Unha romana. Entón colgaba ali na romana, pesaba o que traías, tanto, normalmente había que pesar na casa, como eu vi moitas veces, porque os tratantes eran algo pillos, evidentemente. Generalmente a xente xa pesaba na casa. En todas as casas había un trebello destos, que se chama unha romana. Isto eu creo que o había en todas as casas. Todas as casas tiñan un trebello destes. Claro, cando chegabas á feira, te baixabas do autobús, había uns tratantes que tiñan isto, pero 3 veces máis. Xa andaban colgada con ela ás costas, chegaban ali, canto, enseguida sabías cal era o tratante, porque todos traían isto. Entón, collían o saco do produto que levabas, colgaban o do gancho e pesaban. Ajá. E ti, bueno, pois, como kilo? Non sei, son tantos kilos. Generalmente, pois, eu recordo que miña mãe levaba fabas á feira. O das fabas era importante, porque as pagaban daquelas fabas, daban moito diñeiro. E logo, verdade que había xente que cos cartos que sacaba, por exemplo, vendendo fabas, logo aproveitaba e mercaba uns zapatos nesa mesma feira. Compraba uns zapatos, porque generalmente nos anos 50 non había moito diñeiro sobre nas familias. Entón, claro, a xente que quería comprar algo, pois para comprar algo tiña que vender. Entón, como sacaba os cartos para comprar unha chaqueta, unha camisa, un par de zapatos? Pois levando algo, vendendo algo, o sea, vendías un xamón ou vendías unha verdura, porque a verdura nun tempo foi moi famoso, moita xente producía verdura e levaba a vender á feira. Claro. E con iso sacabas cartiños para mercar outra cousa. Para mercar alguna cousa. E unha cousa. cousiña, Maximina, a ver, polo que estás contando, nesas feiras tamén o pasabades ben. Ligábase moito nesas feiras, Maximina. Bueno, as feiras tiñan dúas etapas. A ver. A primeira de mañán, que eran as tasacións comerciales e a venta, e logo polas tardes había outro tipo de tasacións, que eran o paseo dos mozos e das mozas polo entorno da feira. Entón, que se tiñas unha moza, citábala para a feira, e na feira paseo para lá e para cá, paseo para lá e para cá. Entón, bueno, pois a feira cerraba o trato dos animales, pero quedaba o trato das persoas, que era un sitio donde eu non digo ligar, pero eu creo que se iba a ligar tamén a feira. O sea, era unha oportunidade para deixarse ver en xeral. Que se iban ali, algún se enamoraba ou xa estaba enamorado. Entón, a feira era un revulsivo. Eu creo que, ainda hoxe, en varios povos siga habendo unha feira. Non existe o Paseo das Mozas, exactamente. Non se lle chama así, polo menos. O Paseo das Mozas non existe, pero as feiras siguen existindo en moitísimos dos povos de Galicia. É algo que tiñamos que pensar entre todos, que non morra a feira. Porque a feira, bueno, pois é unha forma de comprar algo máis barato, a mellor que compras na tenda, ou algo máis ruín, porque se te fijas na feira hai moita xente que vende cousas a moi baixo precio. A calidad tamén non sabemos como é. E Maximino, ti cal dirías que é o recordo máis bonito que tes da feira, de cando eras pequeno, antes falabas do teu pai? Eu o máis bonito que tiña, xa digo, era ir no autobús, porque os nenos subiron só a un autobús, a ir daqui a Arzúa ou a outro sitio, ou a feira, ou a Lestedo, porque en Lestedo había unha feira moi boa, o 13 ou 26. Ir no autobús para min xa era un eulogio, para min era algo grande. Pero aparte, pode comer un pulpo ali na feira, estar ali ca xente maior que contaba todas aquelas historias, porque a feira non era só comprar e vender, é que cada un contaba a súa historia, porque se xuntaban xente de un pobo e de outro, entón facían eses comentarios que os nenos tamén nos gustaban. Eu non era un rapaz que me gustara moito xogar, pero si me gustaba escoitar o que falaban os outros, como é verdad, porque eu falo moito, pero a veces escoitar o que falaban os señores maiores, para min era algo alucinante. Entón, meu pai, cando eu era pequeno e non había escola, levábame a feira. Eu estaba por ali como detrás dos tratantes, os tratantes iban ali comprando as vacas ou vendéndoas. Eu iba pola feira adiante como calquer rapaz.
Entonces, bueno, pois, por eso sei moitas cousas das feiras, porque fun a moitas. Entonces, isto das feiras non ten que desaparecer. Non, que non morran nunca, porque son parte da historia de todos. Eu estou vivindo en Lalín hai 2 feiras ao mes, o día 3 e o día 18. A xente sigue na feira, e sigue paseando pola feira, e comendo na feira. Entón, todo isto non se pode acabar, porque son as nosas raíces. Totalmente, Massimino. 1:16 minutos, moitas grazas, como sempre, por vir a despertarnos tanta morriña aquí no termómetro. Ata a semana que ven. Gracias a todos vos e gracias aos que me estades vendo tamén aí nesa pantalliña.